Bo día a todas e a todos. Discúlpeme este pequeño retraso, pero se me fue ahora. E mirei menos 5 en lugar de 5, siento. Saben que eu son sempre moi puntual. Dígame, que decía? Vai a pedir unha indemnización. Xa tengo pleno extraordinario. Ben, imos iniciar a orden do día do pleno ordinario da Corporación Provincial de 27 de dezembro de 2009. Na orden do día, no primeiro punto, aprobación do borrador da acta de anterior sesión ordinaria do día 29 de novembro de 2019. ¿Hay alguna observación? Entendo que queda aprobada por unanimidade. Ben, no segundo punto da orde do día, un manifesto, unha árbore por Europa. Teño entendido que foi aprobada polo conxunto da corporación na comisión. Paso a ler o manifesto en nome dos 27 membros da corporación provincial. Un árbore por Europa é unha iniciativa do equipo Europa a raíz dunha proposta do presidente do Parlamento Europeo, David Sassoli, na que todas as entidades locais partícipes asumen o compromiso de plantar un árbore no seu municipio antes do 5 de xuño de 2020, Día Mundial do Medio Ambiente, dándolle visibilidade á importancia do desenvolvemento sostible no ámbito local, involucrando as mozas e mozos nos procesos de toma de discusión en materia de sostibilidade local. A Deputación de Pontevedra tren entre as súas prioridades a loita contra a actual situación de emerxencia climática, polo que manifesta o seu compromiso a, 1. Aumentar a conciencia social acerca da sostibilidade no ámbito local. 2. Fomentar a colaboración entre autoridades locais e a sociedade civil, en especial a xuventude, á hora de promover o desenvolvemento sostible. 3. Recoñecer o papel fundamental da xuventude na consecución da sostibilidade local, pois o seu interese no desenvolvemento sostible, a reducción das emisións de gases de efecto invernadoiro e a conservación ecolóxica fixos e patente no último ano. Plantar unha árbore por Europa antes do 5 de xullo de 2020, compartindo unha fotografía co equipo Europa para que quede constancia. 5. Promover na comunicación institucional, web e redes sociais unha campaña para promover a sostibilidade local e animar a outras corporacións a sumarse á iniciativa usando o lema Un árbol por Europa. Polo tanto, queda leído o manifesto e aceptado por o conxunto da Corporación Provincial. Pasamos á parte resolutiva, no punto 3, da orde do día, solicitude de compatibilidade de actividades desenvoltas na Deputación de Pontevedra como mestre de modelado co posto de carpinteiro como autónomo. Hai algunha intervención? Entendo que aprobamos por unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. No punto 4 da orde do día, aprobación da prórroga do acordo marco que regula a contratación das obras de conservación de firmes na rede viaria da Deputación de Pontevedra. Hai algunha observación? Someto, polo tanto, este punto a votación. Votos a favor do punto 4 da orden do día. Queda aprobado por unanimidade. No punto 5 da orden do día, adxudicación do concurso público convocado para o allamento de 32 parcelas resultantes do proxecto de parcelación do polígono industrial Outeda Curro, no Concello de Barro. Hai algunha observación? Someto, polo tanto, a votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. No punto 6 da orden do día, adenda ao convenio de colaboración entre o Concello de Vigo e a Deputación Provincial de Pontevedra para cesión ao Concello de Vigo da titularidade da EP2001 Calvario La Garrida, tramo Iglesia de Beade a Garrida, PO330, lugar de Porto entre o regato Quintián e o número 77 da Estrada do Porto, e o financiamento e execución das obras precisas para a súa transformación e ampliación, para a súa adecuación financiera e temporal. Señor Marnotes.
presidenta. Espere que lle... Como dicía, solo para explicación do voto, nos efectivamente estamos de acordo con esta transferencia e coa execución da obra, simplemente nos asteremos porque nos chama a atención así, é unha obviedade, o informe do interventor que sinala que o convenio é do ano 16 e a obra se adxudicou en novembro disto ano. Pasaron casi 3 anos. Ese retraso que efectivamente incide, di o interventor que é antieconómico e altera un principio de temporalidade dos créditos. Simplemente poñer de manifesto eso e ímonos a ester. En todo caso, señor Marnotes, lle agradezco a súa intervención, o tono e a explicación de voto, entre outras cousas, porque ten vostede o dereito a facelo. Eu quería deixar aquí claro, para que non haxa ninguna dúbida, que esta é unha obra fundamental nunha estrada provincial no Concello de Vigo, unha demanda histórica das veciñas e dos veciños, nunca se fixo nada. Dende que nos chegamos, firmamos este convenio co Concello de Vigo, onde ademais o Concello participa tamén con recursos. O Concello de Vigo fixo un enorme esforzo para conquerir as cesións de unha a unha de cada unha das propietarias e dos propietarios dos terreos, porque houve que facer moitas cesións, todas elas voluntarias. Eso supuso un enorme esforzo de traballo por parte do propio Concello para conquerir esas cesións por parte das veciñas e dos veciños, e a ese se debe, non? Pois estes anos de traballo para finalmente agora sí que esta obra se xa adxudicada. Simplemente tamén quero que mencionar isto para que conste, para que quede recollido na acta do pleno. En todo caso, ya remito que agradezco a súa intervención. A someter a votación, polo tanto, votos a favor. 13 votos a favor e 9 abstencións, non? O 10. Sí, 10. E 10 abstencións, perfecto, pois. Queda aprobado o punto 6 da orden do día. No punto 7... Adhesión da Deputación de Pontevedra, Red Española de Cidades polo Clima. Hai algunha observación? Entendo tamén neste caso que votamos favorablemente toda a corporación a adhesión. Pois queda, polo tanto, aprobado por unanimidade. No punto 8 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para reclamar que se executen en 2020 a humanización no tramo pendente da EP 2906 en Redondela. Ten o Partido Popular a palabra para a súa defensa, señora Moedo. Gracias, presidenta. Ben, traemos aquí esta moción, a pesar de que vostedes a votaron en contra na comisión, porque entendemos que a argumentación que vostedes fan de que xa está feito non é real, non é a situación que se está a vivir nestes momentos en Redondela, e vou a poñer un pouco en antecedentes a historia que conleva esta moción. O Concello de Redondela asinou no ano 2014 un convenio ca Diputación Provincial de Pontevedra para acometer as obras da primeira fase da estrada EP2906. Estes traballos tiveron un presuposto superior a 1 millón de euros, onde a Deputación puso 835.000 e o Concello de Redondela 200.000, xa que o Concello aproveitaba esta obra para saneamento e abastecemento. Ben, dende entón, o anterior goberno popular, é dicir, dende máis ou menos o 2016, que foi cando se rematou esta obra, estou a falar, fíxese vostede, que se comenzou co asinar este convenio no 2014, é dicir, fai case que 6 anos, pois ben, dende o 2016 estamos a esperar a que esta nova diputación presidida pola señora Silva tivese a ben rematar o proxecto, xa que apenas quedaban 720 metros para rematar a urbanización da carretera propiedade da Deputación Provincial, e que de xeito incomprensible leva abandonada pola Administración Provincial dende o 2016, é dicir, dende fai case que 4 anos. Ante isto, xa no ano 2016, o Pleno da Corporación Municipal de Redondela aprobou, ante unha proposta do PP, instar a Deputación Provincial a que iniciase os trámites de elaboración do proxecto da segunda fase das obras de humanización e a que consignase presuposto para realizar ditas obras no ano 2016. Repito,
levouse ao pleno do ano 2016, e, como acaba de decir a señora Silva sobre unha obra do Concello de Vigo, esta obra tamén era moi necesaria para o Concello de Redondela. Ben, pois en novembro dese mesmo ano, o anterior deputado de Mobilidade, Uxío Benítez, aquí presente nesta sala, fixo unha visita relámpago a Redondela, creo que a única que fixo a Redondela, onde nin siquiera se baixou do coche para falar cos veciños e veciñas destas zonas para ver as necesidades que tiñamos nas carreteras provinciais. Pois ben, el mesmo asegurou que esta era unha actuación prioritaria e razoable para a Deputación de Pontevedra, porque entendía que era máis que necesaria. Pois ben, a pesar de toda esta boa disposición do deputado provincial, ata o 2018 non tivemos en riba da mesa un proxecto, pero un proxecto que le había dado voltas e voltas e voltas e que a día de hoxe todavía non ten o beneplácito dos colectivos veciñais. Por iso, nos entendemos que ante este inmobilismo da Diputación nestes anos, que entendemos que xa non ten ninguna justificación, porque vendo como outros convenios con outros concellos levan un tempo récord e express, nos atopamos que aquí, para redactar un proxecto se tardaron 2 anos, elevamos a outros case que 2 anos esperando a que se chegue a un acordo e a que por fin se leve a cabo esa obra. Por iso entendemos que esta moción está máis que justificada, o que instamos única e exclusivamente a que vostedes se comprometan a, de unha vez por todas, que ese proxecto quede finalizado e, por outra banda, que se faga a obra. Creemos que non lles compromete nada máis que o que vostedes están dicindo que é que xa está feito. Pois, dende logo, en Redondela non temos absolutamente nada. En a xuntanza que se tivo anterior venres, coa alcaldesa Digna Rivas, os veciños lle deixaron claro que non querían solamente ver as rúas dun carón da estrada. E nos pensamos que ante un proxecto que, dende logo, non cumpre as expectativas, vostedes deben de rectificar e, ademais, deben de asegurarnos que neste 2020 esa obra por fin se remata. Porque falamos de que non se chega nin o 500.000 de euros e acaban vostedes de asinar con Vigo un convenio directo por 2 millóns de euros para unha rúa, Don Bosco, e para varios viais veciñais. Entón, entendemos que Redondela non pode seguir marxinada e que, dende logo, vostedes teñen a obriga de cumplir co compromiso que teñen cos concellos que estamos dentro desta Diputación. Nada máis. Gracias, presidenta. Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, quería manifestar a posición que este grupo vai a ter nesta moción, na seguinte, e en todas que se traían aquí, porque creo que o Partido Popular xa no anterior mandato tiña esta actitude de entender que a Deputación é un Parlamento, e a Deputación non é e non debe ser un Parlamento. A Deputación, se algún sentido ten, é atender aos municipios e, polo tanto, ten que estar en perfecto diálogo e colaboración cos municipios. Polo tanto, teñen que ser os alcaldes e alcaldesas destes concellos os que se dirixan á Deputación para que a Deputación, en función dos seus recursos, poida planificar, priorizar as intervencións nas 1.700 km de estradas provinciais que ten da súa titularidade. Porque, evidentemente, os recursos son limitados e teñen que se atender non a golpe de moción, sino en función dunha planificación que ten que facer o Departamento de Infraestructuras e priorizando en función dunhas necesidades, e non, evidentemente, a golpe de moción. Por iso, nos non vamos a entrar no xogo de vir aquí, traer unha moción e falar dunha estrada, porque seguro que casi todas as estradas da Deputación de Pontevedra teñen necesidades, evidentemente, porque necesidades hai moitísimas e os recursos son limitados. Non vamos a entrar no xogo de vir aquí e a votar a favor de moción, sino que
vamos a votar en contra, porque aparte entendemos y volvemos a decir que esto non é nin debe ser un Parlamento. E máis, se en algún sitio se ten que dar este debate, e o que lle insto a señora deputada é que o DEA no seu concello, e o que ten que falar é debater políticamente no seu concello cos seus oponentes políticos cales son as prioridades que ten que ter o Concello de Rondela de cara á Deputación de Pontevedra. E entonces terá que debatir ali. Ahora, vir aquí con este debate, eu creo que, máis o meu punto de vista, non procede. En relación, ademais, en relación por lo que me toca e por lo que me tocou nos últimos 4 anos que levei este tema e porque me citou vostede, en relación á estrada en cuestión, bueno, pues, creo que sinceramente escolleron un mal exemplo de moción para traer aquí, porque estamos falando dunha estrada precisamente na que se atenderon as demandas. Pode usted colocar en Google e sale aí unha noticia do ano 2016 no que o Concello priorizou unha intervención no ano 2016, de acordo nunha reunión que mantiveran conmigo, se priorizou e se realizou un proxecto, e ese proxecto, se non me acordo mal, se remitiu ao Concello e o Concello empezou a poñerlle pegas un ano antes das eleccións, empezou a poñerlle pegas e a querer facer cambios e a non contestar os requerimentos, chegando a un punto de que nos estábamos totalmente á espera da decisión para asinar o convenio. Ese convenio, se non me lembro mal, a memoria mellor me falla, xa se remitira incluso un modelo de convenio ao Concello de Pontevedra para executar esa obra. Xa se remitira, porque, entre outras cousas, había un alcalde, o anterior alcalde de Rondela era deputado desta casa, a actual alcaldesa de Rondela era deputada desta casa, e a min, evidentemente, pues, me insistían bastante polo tema, e creo recordar que incluso se chegara a mandar tanto proxecto completo como un modelo de convenio disposto para que pudieran asinar. E non houve contestación, e logo xa viñeron as eleccións e houve cambio de goberno. Entón, eu insisto, creo que no anterior mandato esa demanda sí se atendeu, se realizou o proxecto, se entendeu como unha necesidade, tanto dentro das prioridades que manifestaba o anterior goberno Redondela como da planificación que tiña a Deputación para todas as estradas, e o que creo que agora, neste novo mandato, pues, terá que ser a nova alcaldesa e o Departamento de Infraestructuras de agora o que determine se se saca adiante eso en función da súa planificación. E insisto, creo que este debate aquí, sinceramente, non procede, o que ten que debatirse no seu en Redondela, que é onde teñen que considerar, vostedes están na oposición, pois vostedes consideren se ali o goberno está facendo o suficiente ou non, porque se faga isto ou non, pero ou se é necesario ou non, pero eso creo que é un debate dali e non, dende logo, daqui, nin creo que seja responsabilidade daqui. Gracias, señor Benítez. Señor. Bueno, como está dito, o problema desta moción é que non se utiliza a política como instrumento para a xente, sino que se utiliza como elemento de confrontación. A alcaldesa de Redondela, nun claro exemplo de transparencia, diálogo e compromiso coa cidadanía, fixo unha convocatoria aos veciños afectados por esta obra que nos ocupa para ver con eles e cos técnicos municipais os planos do novo proxecto de humanización do tramo pendiente antes de proceder á aprobación do convenio, que, por certo, está remitido o proxecto, leva moito tempo no Concello de Redondela, e, curiosamente, tan só un par de días despois desa convocatoria e antes da celebración da reunión, vostedes presentan unha moción, tanto no Concello como na Diputación, pedindo que se execute dita humanización. Cal é a razón de fondo para esta presentación? O seu habitual oportunismo político, a súa necesidade permanente de confrontación? Por que non deixan vostedes que a alcaldesa elexida nas últimas eleccións faga o seu traballo en vez de torpedear as reunións que mantén cos veciños? Porque o único que queren conseguir con esta moción é xerar ruido e enganar os veciños de Redondela, pretendendo crean que grazas á súa presión a obra ponse en marcha. Pero a realidade, como ben dixo o anterior responsable, a obra, o proxecto está redactado, está remitido, o convenio, o borrador de convenio está no Concello, e o único que se pretende con esta convocatoria, con esta reunión cos veciños, é precisamente darlle a coñecer o proxecto, a labor que tiñan que haber feito vostedes, porque gobernaron vostedes ata hai poucos días, gobernaban vostedes, e se lle dou traslado simplemente dese proxecto
previo a firma do convenio. Por lo tanto, plantexan cuestións cando saben que as obras se van a levar a cabo e se van a poñer en marcha. Enganan porque saben que en breve será unha realidade, porque antes de que se celebrasen as eleccións municipais, cando ainda gobernaba o PP en Redondela, mantivos unha reunión co alcalde da localidade, Javier Vaz, e coa conselleira de Obras, na que no mesmo analizaron cuestións do proxecto. Enganan porque saben que son xa varias reunións as que a alcaldesa mantivo cos veciños da zona para que coñezan cal vai a ser o desenvolvemento da ría, da zona, da rúa, e que todos e todas están de acordo. Unha humanización avalada pola implantación do catálogo de mobilidade, cun modelo claro e concreto, aprobado por maioría neste pleno, e que tan bons resultados está dando. En toda a provincia, ao transformar o noso territorio en espazos amables para a xente. Enganan porque saben que está pendente a aprobación dun convenio entre as dúas administracións para iniciar os trámites de licitación dos traballos. Enganan porque a vista está que no ano 2020 iniciaremos a licitación da obra e queren aparecer vostedes como grupo que consegue que así sexa. Pero, bueno, nos vamos a redactar, vamos a implementar este proxecto cunha senda de 2,5 metros de ancho, con cunetas de seguridade, cun novo sistema de iluminación, por máis de 406.000 euros. E que, por certo, inclúe tamén o tramo, un tamo pequeno no Concello de Mos. Vistos estes datos, é aínda máis vergonzante que, despois de case 5 anos nos que todos e todos os deputados que estamos neste plenario imos comprobando como a provincia está a cambiar de baixo arriba, enchéndose de espazos para a xente, veñan vostedes agora a reclamar que construyamos un novo tramo leotextual, nos mesmos aspectos que se incluíron no primeiro tramo. Primeiro tramo que vostedes defenden como modelo, supoño, con beirarrúas dun metro, con farois antigos, con sistemas completamente fora de uso, postes de teléfono nas beirarrúas deixando un paso de medio metro. Ese é o seu modelo. E teño aquí unha foto que ilustra moi ben cal é o tipo de actuación que vostedes queren. Este é o tipo de actuación. Nos temos un modelo claro, que non se corresponde con esta forma de actuar. E se se fai beirarrúa por unha sola marxe, é precisamente para que as beirarrúas sean accesibles e poidan ser ocupadas polos peóns, e non ter beirarrúas completamente condicionadas con anchos que son inabordables. Gracias, señora presidenta. Mire, señor Benítez, o problema que ten vostede é unha falta de comunicación total e absoluta co Grupo Municipal do BNG en Redondela. Se non, debería de saber vostede que levamos esta moción ao Concello de Redondela por 2 veces, e con iso se lle contesta todo. Ben pouco lle importou a vostede Redondela, sendo o 4º municipio da provincia en 4 anos. Ben pouco, por non decir absolutamente nada. Fixo vostede caso omiso a calquera disposición e aportación que lle fixera o alcalde Javier Vaz, por certo, que foi o gañador das eleccións, señora Gís, non foi a señora Rivas, foi o señor Vaz o ganador das eleccións. O que pasa é que houve un pacto de perdedores e agora temos unha alcaldesa que nin siquiera sabe onde está e que non defende os veciños e veciñas de Redondela. Ese é o problema que tedes. Igual que lle pasa a vostedes, igual que lle pasa a vostedes, señora Gís, que non saben defender por igual a todos os veciños. Mire, o proxecto leva redactado dende outubro de 2018. É unha auténtica tomadura de pelo. Un proxecto onde vostedes din, onde vostedes planean pasos de peóns elevados en zonas donde do outro lado non hai aceras, así como son os seus proxectos, unha auténtica chapuza, onde din, o proxecto din, a súa definición para fomentar o uso do transporte limpo, ciclista e peonil, e non temos ningún metro de ese carril ciclista, debe de ser que foron todos para Vigo,
neses 5,8 millóns para o carril bici de Teis, Samil, me daría vergonza a Sena, señora Gis, vir aquí a defender algo que saben vostedes que fixeron mal dende o principio, mal. Quixeron castigar a Redondela porque son sectarios, porque gobernaba o Partido Popular, non lles gustaba Javier Bas e nos castigaron. E nos siguen castigando porque non temos unha alcaldesa que defenda a Redondela. Temos unha alcaldesa partidista, e esa realidade. Mire, a alcaldesa foi a falar cos veciños despois de que eu me reunise antes de pedir o proxecto aquí, do que vostedes lle informaron, evidentemente, porque así como funcionan, de xeito sectario, mire, non ten resposta máis de 28 millóns de euros en inversión directa en Vigo con convenios e que en Redondela non sexan vostedes capaces en 4 anos de asinar un convenio por 455.000 euros. É unha auténtica vergonza, ainda por riba que veña vostede aquí a defender unha chapuza, porque non foron quen de vir ali vostedes como diputados, de falar cos veciños, de chegar a un acordo. Non, mandan a alcaldesa para que trate de convencer os veciños de que é un proxecto magnífico, cando os propios veciños me dixeron a min como deputada provincial, señor Benítez, estamos aquí para defender os nosos veciños e veciñas da provincia, e vostedes siguen permanentemente esquecéndose dos pequenos e medianos concellos da deputación, permanentemente, e nosos imos a seguir defendendo, vamos a seguir vindo aquí a traer as propostas, sobre todo de estradas que son da súa responsabilidade. En Redondela fai menos dun mes tivemos un morto por un atropelo nunha estrada provincial. Esa é a nosa realidade. Rematou o seu tempo. Señor Benítez, ten vostede a palabra. Ben, eu non vou entrar aquí a polemizar con vostede, menos de moitas cosas que dixo aí, pero si me chamou a atención unha frase moi utilizada polo Partido Popular durante moitísimo tempo, pero creo que se lle pasou, xa non está de moda esa frase, xa, para vostede xa non vale, eso do pacto dos perdedores. Sabes cuál é a diferencia? Antes, vostedes, pois, ainda podían decilo porque só gobernaban se tiñan maioría absoluta. Pero agora vostedes tamén fan pactos de perdedores. E sabes qual é a diferencia? É que vostedes fan os pactos de perdedores ca ultradereita e con partidos como Vox. Esa diferencia. Como pasou en Andalucía, como pasou en Castilla e León, como pasou en Madrid, en moitos sitios. E van a seguir facéndolos. Co cal, van a seguir facéndolos. Señor Benítez, se perder un segundo. Mire, a señora Amoedo interveu e non a interrumpiu ninguén. E miren que dixo cousas fora da realidade, ninguén. Eu lles pido, señor Marnotes, aquí, neste pleno provincial, se respeta o uso da palabra e só fala quen ten a palabra. Eu lles prego a todos, a vostedes e a vostedes tamén. Aquí fala quen ten o uso da palabra. E, polo tanto, agora mesmo o ten o señor Benítez. E, por certo, quen está defendendo a moción é a señora Moedo, que non precisa de que vostedes falen por ela. Cando teña 2 minutos de peche, falará ela. Así que eu lles prego que acabemos ben o ano, respetándonos. Aquí usa a palabra quen a ten, nin máis nin menos. E agora llevou a dar a palabra a quen tiña o uso da palabra. Estaba sendo interrumpido. Gracias. Ten a palabra, señor Benítez. Estaba explicando que vostedes antes tiñan a legitimidade para cuestionar os chamados pactos de perdedores, pero agora xa non a teñen, porque vostedes tamén os fan. Que non son, para mí non son pactos de perdedores, porque estamos nunha democracia representativa, e as democracias representativas o que se escollen é representantes, e eses representantes escollen os gobernos. Non estamos nunha democracia que escollemos directamente os gobernos. Entón, eso que vostedes nunca entenderon. E entón, os pactos de perdedores, como lle chaman vostedes, que non son acordos entre representantes da cidadanía que conforman maiorías, os pactos de perdedores son perfectamente válidos. O que é máis cuestionable, baixo o meu punto de vista, e que a mí me parece deleznable, e creo que bastante cuestionable por toda a Europa,
é que se fagan pactos con partidos fascistas como os que fan vostedes, sendo pactos de perdedores. Eso que me parece deleznable. Pero se vostedes fixeran pactos de perdedores con outros partidos democráticos, dende logo non teria ningún de problema. Eu quero insistir de que vostede falou do proxecto, non sei que, de que o proxecto é unha chapuza, non sei que, pero entón hai un proxecto. E non se preocupe, que todos coñecemos qual é o modelo, xa explicou Gregorio, xa explicou antes, todos coñecemos qual é o modelo, nesta casa se coñece de sobra, hai exemplos por toda a provincia de qual é o modelo das actuacións nas estados provinciais do Partido Popular. Entón, en todo caso, vostedes teñen toda a legitimidade para decir que non lles gusta o proxecto, que ten cousas incorrectas, pero hai un proxecto. Hai un proxecto e hai unha proposta de convenio. Con cal a cousa está andando, a cousa camiñou, houve unha actitude positiva para poder actuar nesa estrada. Entón, e iso creo que hai que destacar. E logo, evidentemente, vostedes non gobernan. Gobernan e aquí temos un modelo de actuación nas estradas e poderán vostedes criticálo. Pero, dende logo, non critiquen que non se está facendo porque se está facendo, hai un proxecto e se vai facer un convenio. Gracias, señor Benítez. Señora Gés. Espere. Moi ben. Me sorprende moito ver un PP antisistema que non cre na democracia, que non respeta o sistema político que temos para decir, deslegitimar a alcaldesa actual de Redondela. É sorprendente, un partido antisistema. En calquer caso, teñen que asumir dunha vez por todas que perderon a alcaldía, e teñen que telo completamente asumido a estas alturas. Se siguen por este camiño, evidentemente, seguirán perdendo alcaldías e perderán moitas máis. Este diputado si fala cos veciños, si vai aos concellos, si ve as problemáticas dos diferentes viales, si escoitamos aos colectivos e si, sobre todo, escoitamos aos alcaldes. Sexan da cor que sexan, é dicir, antes escoitamos aos alcaldes do PP, no caso de Redondela, e agora hai unha alcaldesa do Partido Socialista e se escoita a alcaldesa actual. Pero nos outros concellos onde hai alcaldes do PP tamén se escoitan. E tamén temos reunións con eles. Eu non vexo que haya queixas de ningún alcalde, nin polo modelo, que lles parece un bo modelo. Eu entendo que o Partido Popular cuestione o noso modelo, un modelo que está aprobado, un modelo, ademais, que opoñen institucións importantísimas como o Colexo de Arquitectos, o Colexo de Ingeniería, en Madrid diferentes institucións que se preocupan pola mobilidade, que opoñen en valor e que din que a Diputación de Pontevedra está en punta de lanza cun modelo que realmente é innovador, pero a vostedes é evidente que non lle gusta, nos parece incluso normal que non nos guste, pero vamos a falar do seu modelo. O seu modelo é este, que da falta de xestión e de deixar as torretas de transformación no medio das beiras rúas para que os peóns non poden pasar. De verdade, lle parece vergoñento o noso modelo, este non lle parece vergoñento. Isto non é vergoñento, este modelo. A mí me parece que sí, pero claro, mover torretas exixe un gran esforzo de xestión porque é realmente complicado moverse con institucións deste tipo que son procesos largos e longos. Daí que os proxectos leven tempo, porque pa facelo ben, os proxectos levan tempo. Desde 2016 ata agora pasou un tempo razonable para redactar o proxecto, para conseguir as autorizacións, para conseguir que cando se faga a obra se faga con certas garantías de que vai a chegar a un bo fin. Di que a alcaldesa de Redondela non defende os veciños. Bueno, creo que sí, de feito, está transmitindo o proxecto para que teñan conhecemento e podan facer as aportacións que estimen oportunas. Sí, creo. E logo falar dos mortos a estas alturas parece lamentable. Co uso que facedes da sanidade, traer a colación os mortos é un pouco penoso. Rematou o seu tempo, señor Agís. Señora Amoedo, perdón, ten vostede dous minutos para pechar o debate. Vale, gracias. Gracias, sí, fame falta. Gracias. Miren, estamos en Navidad.
E creíamos que por Reis Redondela iba a ter a seguridade que dende Oriente os Reis Magos nos iban a traer un proxecto en condicións. E que o que nos atopamos aquí é, sinceramente, unha vergonza que veñan vostedes aquí a querer justificar cunha foto de un poste, un transformador que tiveron vostedes 4 anos para quitar e non quitaron. E que se esquecen de que levan vostedes 5 anos gobernando nesta diputación e que levan vostedes 5 anos sin visitar esa estrada, como outras moitas de Redondela. Nos vamos a seguir defendendo Redondelas. Mire, que o señor Benítez me veña aquí a falar de pactos, pero que vostedes non se acorda que vostedes lle dan a man a Bildu, que sabe vostede que é unha prolongación dos terroristas, verdad? O sabe ou non? Sí que o sabe. Non se esqueza, home, que con Bildu, con Esquerra Republicana, é que, de verdad, é de auténtica vergonza que veña vostede aquí a falarnos de pactos. E sí, son pactos de perdedores, porque con quen pactou a señora Rivas, baixou en número de votantes. É que os pactos se poden facer de moitas formas, e esta foi unha forma bastante vil e sucia de facer ese pacto. Ben, mire, vostedes representan a toda a provincia, estén de acordo ou non con este modelo. A realidade é que falan vostedes de un modelo moderno, fantástico e maravilloso, que o que lle dae a Vigo 28 millóns de euros directos, sin ningunhas bases de subvencións ni convocatorias, e o Plan Concellos lle quita neste ano 1 millón de euros. É un modelo sectario, caciquil. Así de claro, yo digo, ese é o modelo que usa esta diputación. E nos temos que seguir reivindicando as necesidades dos nosos veciños. Estou convencida, ademais, de que este proxecto ainda vai a dar máis voltas, porque os veciños non lles gusta. Así que, por favor, apoien. Finalizou o seu tempo. Señora Moedo, mire, eu non vou a falar desta infraestructura provincial que xa defenderon os voceiros dos grupos e o responsable da área. Eu lle vou a decir a vostede que vostede minte cando di que se firmaron convenios con Vigo por 28 millóns de euros. E eu repito, vostede minte, cousa que a mí non me sorprende nada de vostedes, absolutamente nada. E si, señora Moedo, e estou dicindo que se vostede di que firmamos convenios con Vigo por 28 millóns, minte. E quedou claro? Minte. Imos a someter a votación esta moción do Grupo Popular relativa a reclamar que se executen en 2020 a humanización no tramo pendente da EP 2906 en Redondela. Votos a favor. Votos en contra. Queda rexeitada por 11 votos a favor e 15 en contra. Pasamos á moción 9 da orden do día. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular para reclamar a mellora dos accesos ao santuario da Franqueira a Cañeza. Señor Domínguez Alonso, ten vostede a palabra. Sí, hola, bons días. Bueno, como vostedes sabe ou deberían saber, o antigo mosteiro de Santa María da Franqueira no Concello da Cañiza converteuse nun dos principais enclaves turísticos da comarca e da provincia, ao ser un lugar de interese religioso, histórico, cultural e arquitectónico. Cada ano son milleiros de persoas as que camiñando en coche ou en autobuses utilizan algún dos accesos para chegar a este santuario, e especialmente o fan na celebración das súas principais romerías, romerías declaradas de interese turístico galego. Todos os accesos que dan a camiño a Franqueira, todos os accesos son por estradas provinciais. Ademais destas celebracións litúrxicas, onde asisten numerosas persoas, ao longo do ano 2019 desenvolvéronse ata 59 actividades neste enclave. Destacan a Romería das Pascuillas e a Natividade da Virxe, que atraen aproximadamente a 60.000 persoas e requiren dun dispositivo especial por parte da Garda Civil e da Xefatura Provincial de Tráfico. Pero, aínda que menos numerosas, tamén se celebran outras romerías, como poden ser a dos Poxos ou o Cerco de San Sebastián. Durante séculos, o acceso a Franqueira non foi doado. Daí podemos entender o escaso protagonismo que ten na historia
a pesar de ter máis de 1000 anos de historia, este santuario. Pero se durante séculos non foi doado acceder á franqueira, a día de hoxe tampouco é nada doado e sigue tendo dificultades, a pesar de algunhas melloras que se fixeron nas últimas décadas. Existen multitude de camiños sinalizados que nos levan ata o santuario. E todas as estradas, como decía antes, son provinciais. Dende a Cañiza, pola EP5102, a Lamosa Franqueira, as Achas. Dende Arbo, a EP5206, que é o acceso a Luneda, que, por certo, está nun estado calamitoso, se podemos definir de alguna maneira esa estrada a Luneda. E dende o enlace da A52, do municipio de Covelo, a EP5001, a Cañiza Cebreiro. Esta é unha demanda histórica, igual que pode ser a que acaban vostedes de firmar con Vigo, non só do Concello da Cañiza, non só do Concello de Covelo, non só do Concello de Arbo nin das Neves, sino de todos os veciños da Franqueira e de todos os peregrinos que acuden ao santuario. Esta mellora deses accesos iníciase no ano 2015, cando, gracias a un proxecto aprobado polo Goberno do PP da Diputación, mellorouse o vial principal e recuperouse todo o entorno do santuario. En 2019, asfaltase a estrada que atravesa o núcleo de Cebreiro e, posteriormente, cédese o Concello da Cañiza. Pero o actual trazado da EP5001 precisa dunha mellora que inclúa o ensanche da estrada en algúns tramos e a reparación das cunetas de xeito que impidan o asolagamento que se ten producido en algúnas ocasións no Cebreiro. En estes días de moitísima chuvia, pudemos comprobar como moitas das casas de Cebreiro entraba agua por todos os lados. Estas actuacións permitirían evitar as grandes aglomeracións de tráfico que se producen durante as celebracións religiosas. E o máis importante, facilitarían a circulación de vehículos e de emerxencias que xa teñen quedado atrapados provocando situacións de risco. Por todo isto, o que Partido Popular, o que solicitamos é o acordo, é que a Diputación de Pontevedra mellore as estradas provinciais que dan acceso ao Santuario da Franqueira no Concello da Cañiza. Ben, bueno, agradeces o tono, pero brevemente vou explicar, incidir no que falamos antes, é dicir, non vou entrar nas necesidades ou non, evidentemente cada un ten o seu punto de vista e mellor na Cañiza é unha necesidade moi importante, pero que ten que determinar as actuacións ten que ser ao Servizo de Infraestructuras en función dunha planificación dos recursos que teña, do diñeiro que teña para toda a provincia e en función dunha planificación para toda a provincia. Entón, en función disso ten que definir as actuacións e non a golpe de moción que se trae aquí que pode ter todo. E logo, decir que isto, a nosa posición é así, isto non é un parlamento, é dicir, que ten que definir as prioridades que se fagan na Cañiza non é esta corporación. Que ten que definir as prioridades de actuacións que se lle demanden a Diputación a Cañiza non é esta corporación. En todo caso, é a corporación do Concello da Cañiza e o seu alcalde e o seu goberno. Terá que dirixirse a Diputación e definir, pois as miñas prioridades son estas. E o responsable de infraestructuras, en función dunha planificación provincial, ir actuando. Eu creo que, sen entrar máis, creo que é o que podemos decir. Vamos a votar en contra por iso, non é por se sexa necesario ou non, sino por esta metodoloxía que nos parece correcta. Isto non é un parlamento e aquí quen ten que definir son os alcaldes e os gobernos e, en todo caso, este ten que ser un debate do Concello da Cañiza e non desta corporación provincial. Bueno, como se ten dito, presentan mocións cando ven movimiento, é dicir, son mocións de anticipación. Como o señor alcalde da Cañiza estuvo reunido en reunión no Departamento de Infraestructuras, estuvo con este diputado, pois vostedes, de maneira oportunista, presentan unha moción, non vai a ser que a reunión teña éxito e se leve a cabo alguna obra ou se desarrolle algún tipo de obra interesante para Cañiza, pois eu me anticipo, presento unha moción e a ver se saco algún tipo de rédito político. Pero vamos a deixar claro, este goberno en materia de mantemento, de mellora de vías provinciais, ten unha estrategia clara, fundamentada nos seguintes principios, de urxencia, necesidade, oportunidade e de recursos disponibles, sempre
en colaboración cos concellos, respetando a autonomía dos concellos. Vostedes xa o saben, nin funcionamos a base de presións políticas, nin, queda claro, nin funcionamos a base de mocións. O alcalde da Cañiza, que agora é diputado provincial, sabe perfectamente que Luis Piña, o actual alcalde da localidade, reunirse a finais do mes de outubro conmigo e os responsables técnicos do Servizo de Infraestructuras e trasladounos todas as necesidades que teñen no seu municipio. E falamos, por suposto, os accesos a Franqueira. Comentamos que na actualidade, grazas aos investimentos que se fixeron nos últimos 4 anos, estos accesos están mellor que nunca. Cunetas tendidas, viarios limpos de maleza, con máis de 322.000 euros investidos na contorna do propio santuario, cunhas obras finalizadas no 2017, temos falado de investimentos feitos ao momento tamén neses accesos a Franqueira. Falamos do investimento realizado en 2018 na estrada 5102, unha das vías principais de acceso ao santuario, na que se investiu na zona do río Deva para arranxar a rotonda que enlaza coa vía coa EP 5002 por un importe superior a 550.000 euros. Falamos da reparación da EP 5102 La Moseira Franqueira Achas con acordo de co acordo marco de firmes con máis de 445.000 euros. Falamos tamén das veces que se foi a limpar para garantir a seguridade nos días de celebración religiosas que se iba puntualmente. Pero saben que tamén falamos co actual alcalde de como cos anteriores gobernos locais e provinciais aquilo era insufrible, como din vostedes, calamitoso. Pero que agora a veciñanza está contenta, eso sí, como bo alcalde non deixou de reclamar que se mellorase algunha curva no tramo que circunvala o lugar de Ocebreiro, tendo en conta que este ano xa melloramos o vial que pasa polo mesmo lugar, como vostedes mesmos recoñecen na moción. E, por suposto, díxoselle que se realizaría e que faríamos todo o esforzo que poidamos. E o que sorprende desta moción de hoxe é que quen defenda a moción presentou, sendo alcalde, as prioridades para actuar nos vías provinciais na Cañiza e nunca propuxo os accesos a Franqueira, que hoxe pide con esta moción. Senón, pediu a mellora da EP 5003 da Cañiza Arbo cun importe de máis de 870.000 euros. Sendo alcalde, pide unha actuación e na oposición pide outra. Aclárense. En todo caso, quero que lles quede claro que non imos a seguir investindo, que nos imos a seguir investindo na Cañiza, pero agora hai outro alcalde, outro goberno, que nos sirve de interlocutores e con que priorizamos e acordamos as actuacións. Fágame o favor final para non facer o ridículo cando lles poñan diante mocións para que as asinen, leanas e analícenas. Non os dean por boas sen máis. Porque, din textualmente, existe multitude de camiños que nos levan ata Franqueira e todas as estradas que dan acceso son provinciais. Desde a Cañiza, a EP 5102, a la mosa Franqueira Achas, esta estrada é a mesma que lles mencionei que está incluída no acordo marco de firmes de 2018, é dicir, que xa se fixe un investimento de mellora nesta estrada. Desde Arbo, a EP 5206 para acceder a Lumeda, que está nun estado calamitoso, din vostedes. Saben vostedes que referir que esta estrada é un acceso a Franqueira non é certo, non é así, non dá a Franqueira. Pero para que vexa que non lles minto, aquí teñen o plano donde poden ver que realmente Luneda non dá Franqueira, como vostedes din na súa moción. Así que saben, utilizan tamén vostedes... Mandou o seu tempo, señora Gis, logo terá tempo para continuar, pero agora rematou e eu son xusta nos tempos. Señor Domínguez, ten vostede a palabra por 3 minutos. Sí, bueno, en primeiro lugar, bueno, decir que me parece moi ben o argumento de Uxío Benítez, pero, bueno, aquí o que vimos a reclamar é a mellora de carreteras ou de estradas provinciais. Estamos por encima do Concello da Cañiza, por encima do Concello de Arbo, por encima do Concello de Covelo e por encima do Concello das Neves. Son estradas provinciais e supramunicipais, polo tanto, ademais, que son desde distintos concellos. Entendo que este é o sitio onde temos que reclamar, ademais, que se melloren as estradas que son de titularidade provincial.
Así se fixeron obras na Franqueira. Sendo presidente da Diputación, César Mera se fixo a circunvalación a Cebreiro. Sendo eu alcalde, se firmaron convenios con esta Diputación que permitiu recuperar importantes elementos de valor patrimonial, como pode ser o Neveiro dos Frades, o antigo cementerio ou Vía Crucis. Ese mellorou todo o entorno do santuario. Fai 2 anos, eliminamos o pago da licencia de obra na Franqueira e, gracias á Xunta de Galicia, que a través de turismo, rehabilitáronse e recuperáronse todos os camiños interiores da Franqueira. Esta non é unha nova petición, esta é unha demanda histórica do Concello da Cañiza e unha demanda histórica de todos os veciños. Señora Gis, a mín parece moi ben que lle preparen a contestación desde o seu servicio e voulle preguntar se vostede sabe onde é Alamosa. Alamosa é unha aldea do Concello de Covelo. Alí nacín eu fai 46 anos. E, curiosamente, son neto de taxista. Naceron mos dentes en todas as carreteras, en todas as estradas que van a Franqueira. Non me vai aquí vostede a decir a min por onde se accede ou non se accede a estrada, ao santuario da Franqueira, cando seguramente o único que conoce usted da Franqueira é o que lle contaron, non conoce nada máis, cando a min me naceron os dentes ali. Está dicindo o señor Uxío tamén que as reivindicacións teñen que ser do alcalde ou da corporación municipal e non dende aquí. Eu, sendo alcalde, fixe en multitud de ocasións esa petición. Máis concretamente, o 11 de novembro de 2016, presentamos un escrito nesta Diputación instando a que se mellorasen os accesos á Franqueira. Infórmese ben, señora Gis, que non lle dan todos os datos. Sabe o que pasou con ese escrito? Que quedou no olvido. E a señora presidenta, dona Carmela Silva, non atendeu a ningunha das peticións que se lle fixeron por parte do alcalde da Cañiza en aquel momento para transmitirlle as súas necesidades. Nin en novembro de 2015, nin en xaneiro de 2016, nin en xullo de 2016, a señora Carmela Silva atendeu as peticións que se fixeron para, entre outras cousas, ver as necesidades como podían ser a mellora dos accesos á Franqueira. Ten vostede a palabra. Un segundo. Pede. Agora. Non vou a cuestionar onde a vostede lle naceron os dentes. O que sí quero decir é que eu estuve en alí hai 2 semanas. Exactamente hai 2 semanas. E me sorprendeu, e o compartín ademais cos compañeros do departamento, me sorprendeu o estado de mantenimento que tiñan aqueles viales. Estaban nun estado francamente estupendo, é dicir, limpeza de cunetas, limpeza da área de protección. Creo que, de feito, o convenio marco está funcionando perfectamente, especialmente ben nesa zona, ademais. E vostede o sabe, porque vostede, se vive ali, sabe no estado que se atopan os viais. Efectivamente, pois sempre se poden facer cousas, sempre se pode mellorar e sempre se poden facer mellores viales, máis grandes, facer obras maravillosas, claro, con cartos todo é posible, pero cando vostede fala de calamitoso, o que está facendo unha enmenda á súa xestión de 37 anos de goberno da Deputación do Partido Popular. É dicir, o que non pode pretender é que esta Diputación en 4 anos resolva todos os problemas da provincia trascando os dedos. Vostede sabe perfectamente a complexidade que ten a rede provincial e o esforzo brutal que se fai dende esta Diputación para a mellora dos viais provinciais e o que realmente melloraron nesta etapa. Polo tanto, cando fala de calamitosa, ten que darse conta de que este goberno leva 4 anos e pico e que vostedes estuveron durante 37 anos. Polo tanto, algo farían mal e o que estamos sufrindo é unha ardanza do PP de mala xestión precisamente nas xestións dos viais provinciais. Tamén é certo, neste entorno, na Cañiza, quen fixou as prioridades foi vostede, como anterior alcalde. Quen dixo o que era prioritario para vostede, porque convendrá con nós que non se pode facer todo dun día para outro, que habrá que priorizar, e quen priorizou foi vostede. E pouco máis podo decir, é dicir, negar que o acceso a Luneda non enlaza coa Franqueira é comprobable, é dicir, o vial vai desde a PO
5.002 rematan a Luneda, non chega a Franqueira. Iso é evidente, é constatable, ademais. Non é unha opinión, non é opinable, é tal que así. Nada máis. Gracias, señor Agis. Señor Domínguez, ten vostede a palabra. Como moi ben acaba de decir vostede, o que é medible non é opinable. Se nota que vostede non sabe nin donde Luneda, nin nunca foi a Luneda, nin nunca cedeu a Franqueira dende Luneda, ou máis non dende Luneda, dende Arbo, porque o único camiño que hai para ir dende Arbo, a Franqueira dende Arbo, é a través de Luneda, e repito, é unha estrada provincial que está en un estado calamitoso. Inversións feitas polo goberno da Diputación, presidida por Rafael Louzán, 300.000 euros para a mellora do entorno do santuario de todo o vial principal. 500.000 euros que falaba vostede ora aquí da estrada de Achas a Franqueira, goberno de Rafael Louzán. Circunvalación a Cebreiro, goberno de César Mera na Diputación. Que se fixo no goberno de Carmela Silva? Asfaltar o vial principal de Cebreiro e cederlo posteriormente ao Concello. Falaban antes de modelos e de non modelos. Eu, mire, non vou entrar se o modelo un me gusta máis ou me gusta menos. Repítolle unha vez máis, este é unha petición histórica feita por min en diversas ocasións, e máis concretamente, repítolle, o día 11, o 16 de novembro do ano 2016, e digolle que non me importa o modelo. Eu compro o modelo seu. A mí non me importa como se faga dunha maneira ou que se faga doutra, o que quero que se faga, porque o que me importa de verdad é o servicio que se lle pode dar a xente, o que me importa de verdad é o servicio que se lle pode dar a todos os peregrinos, a todos os veciños da Franqueira que teñen que transitar por unhas estradas provinciais que teñen que ser melloradas, sexa quen sexa quen o faga. Pero en este caso, quen o ten que facer é a Diputación Provincial, que é a titular das vías. É o que teñen que facer, por iso lle pedimos que o arreglen, que o reparen, porque é unha reivindicación histórica. E se se están atendendo reivindicacións históricas, como acaba de decir a Presidenta, para Vigo, que se sigan atendendo reivindicacións históricas para outros puntos da provincia. Porque os veciños da Franqueira e os peregrinos da Franqueira teñen o mismo dereito cos de Vigo a ter as estradas nas mellores condicións posibles. Como estamos en Nadal e o Partido Popular quéreme tanto que me nomea moito máis do que me nomeaba miña nai, me nomean repetidamente, me ven unha canción á cabeza: non podo vivir sin ti, non hai maneira. É verdade, vostedes non poden vivir sin min. Eu yo agradezco moitísimo, eu a vostede agradezco o tono, señor Domínguez, pero é certo, de verdade, miren que ten vostedes fixación, con a presidenta da deputación. Eso está bo, xa di o refrán, que falen de ti inda que se saben. Ben, pois imos a someter esta moción a votación. Moción do Grupo Provincial, do Partido Popular, para reclamar a mellora dos accesos ao santuario da Franqueira. Por certo, dende Luneda a Franqueira, o vial que une é municipal. Sí. ¿Votos a favor de esta moción? No, no todo. ¿Votos en contra? Queda rexeitada por 15 votos en contra e 11 a favor. Non hai asuntos fora da orde do día, polo tanto, pasamos a parte de información e control. No punto 11, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente o mes de novembro de 2019. Hai algunha observación? Queda dada conta. No punto 12, dar conta das resolucións presidenciais. Non hai observacións? Queda dada conta. E no punto 13, rogos e preguntas. Señora Pardo. Sí, unha pregunta moi breve, solamente en relación a la solicitud que efectuamos para visitar los edificios centrales del Museo de Pontevedra, el Castro Monteagudo y del García Flórez. Lo hicimos en la comisión del 22 de noviembre, lo volvimos a reiterar por escrito el 3 de diciembre y se nos contestó por parte del director del Museo de Pontevedra que no se podía acceder a dichos edificios por seguridad para las personas y que desde principios de este año 2019 ninguna persona accedía al mismo, ni personal de Bedeles ni tampoco personal de vigilancia ni seguridad, que no se podía acceder por riesgos para las personas. Pero hemos podido comprobar cómo
no solamente haya acceso por personal a estas instalaciones, al Castro Monteagudo y al García Flores, sino que además permanece en el mismo. Entonces, queremos saber si es que o bien se miente y efectivamente hay acceso, pues que son temerarios, habiendo un informe del 2014 en el que se dice que hay un riesgo, según dice el director del museo, para la seguridad de las personas, que es la base de la negativa a nuestro acceso. Gracias. Le contestaremos por escrito, señora Pumar. ¿Alguna pregunta más? Pasamos. ¿Qué hora es? ¿Pero qué convocatoria tenía? ¿Qué hora? Es a la una, se puso a la una. Ah, vale. Ven, estaba consultando que o pleno extraordinario estuviese convocado para una hora que coincidiera con la actual, porque creía recordar que era una y media y se iba a proponer que oficiéramos inmediatamente, pero no. Estaba convocado a una, por lo tanto, estamos en plazo. Pues ven, rematado o pleno ordinario de este 27 de diciembre, vamos ahora a realizar un pleno extraordinario.